Ben, bos días a todos. En primeiro lugar, vou comenzar por explicar algunhas cuestións que entendo que son básicas, pero polo feito de ser básicas, creo que non está de máis recordalas. Cando falamos dos orzamentos, cando falamos dos debates políticos que se suscitan a respeito deles, estamos a falar dun dos debates políticos máis importantes en cada curso político. E iso é así porque a través das políticas orzamentarias, a través, en definitiva, da definición de cais son as prioridades no gasto público e cais son os mecanismos para captar recursos, para proveer de recursos aos poderes públicos para esas políticas de gasto, pois están definindo cuestións enormemente vinculadas ao modelo social, ao modelo económico que defende cada forza política, os intereses, polo tanto, que esa forza política quere vehiculizar. E, ademais, pensade que no sistema actual, no marco no que nos movemos, e, ademais, tendo en conta que as políticas monetarias xa non están residenciadas no Estado, están transferidas á Unión Europea, a política orzamentaria é o principal instrumento co que conta calquer goberno para influir na marcha da economía, para operar na economía, e isto ten máis importancia aínda nun contexto de crise económica no que estamos. E entón, centrándonos xa na análise do que é o proxecto de orzamentos xerais do Estado para o vindeiro exercicio, para o ano 2010, intentando non ser moi reiterativo a respeito de cuestións que xa explicou moi ben, moito mellor do que eu podo ser capaz o compañeiro Xosé Díaz. Con que nos atopamos? Atopámonos cun proxecto que, según o Goberno, ten estes dous eixos de prioridades. En primeiro lugar, manter e estender as redes de protección social para paliar os efectos da crise. Polo tanto, un efecto paliativo ante unha situación de crise, a xente que está nunha situación de maior precariedade, de maior fragilidade social, protexela. Este é un dos obxectivos que anuncia o Goberno. E outro, a través do investimento en infraestructuras, en I+D+I, en educación, reactivar a economía e, ademais, incidir nela para ir sentando as bases dun cambio no patrón de crecemento. Estes son os obxectivos aos que invoca o Goberno a hora de presentar este proxecto de orzamentos. Pero cal é o problema, compañeiros e compañeiras? Que se analiza o proxecto de orzamentos, en absoluto se corresponde cos obxectivos que o Goberno invoca e cos que, así enunciados, poderíamos estar de acordo. En primeiro lugar, baixa o gasto social se descontamos o que é o gasto social reglado, o que é o gasto social o que o Goberno está obrigado por lei, como é o gasto en materia de pensións, como é o gasto en materia de cobertura de desemprego. No resto das partidas, o gasto social baixa. Baixa a inversión productiva, baixan as infraestructuras ou baixan capítulos tan importantes para incidir nun cambio do patrón do crecemento como o I+D+I ou incluso na educación, se descontamos o incremento provocado polo novo plan do Goberno de dotar de PCs persoais a determinados tramos do ensino, tamén baixaría, descontando ese capítulo, e sería discutible que esa sexa a principal prioridade do sistema educativo no momento actual. Como baixa o investimento en Galiza, baixa a respeito da Lei Xeral de Orzamentos para o actual exercicio para o ano 2009 e máis de 100 millóns de euros, casi nun 5%, e a primeira vez nos últimos 10 anos que baixa o investimento en Galiza. Galiza é a sexta comunidade onde o descenso é maior, se o medimos en cifras absolutas, mentras que hai comunidades autónomas onde o investimento territorializable do Estado experimenta un medre a respeito do actual o exercicio, como é o caso, e estou falando de memoria, pois do País Vasco, de Navarra, de La Rioja ou de Extremadura, por poñer un caso. En definitiva, que pese os obxectivos que o Goberno invoca, logo, se examinamos o que é o proxecto de orzamentos, vemos como as súas liñas mestras son total e absolutamente contradictorias con eses obxectivos e os datos, pois, o que parecen é corroborar algo que xa manifestou Xosé Díaz. Son os orzamentos moito máis pensados
non en que teñan un efecto anticíclico, en que sexa nas políticas de gastos un instrumento que permita reactivar a economía e ir cambiando o patrón de crecemento. Moito menos pensado para eso e, en cambio, moito máis pensado para conter o déficit público, para conter o ritmo de crecemento da débeda pública, para, en definitiva, volver nos prazos máis breves posibles a un escenario de estabilidade orzamentaria. E iso para nós non é a prioridade. A prioridade ten que ser a aposta por operar con un efecto anticíclico na economía, por ir cambiando o patrón de crecemento e por estender, por suposto, as políticas sociais. Pero precisamente como a prioridade é conter o ritmo de crecemento da débeda pública, este proxecto de orzamentos contempla un paquete de medidas tributarias do que nos diferimos por varias razóns. É un paquete de medidas tributarias que está enfocado única e exclusivamente a incrementar a recaudación pública. Para nós, a política impositiva ten que ter un doble eixo. Ten que ter un eixo que é prover de recursos aos poderes públicos, lóxicamente, para poder desenvolver as políticas públicas que estimemos necesarias, pero un segundo eixo é que teñan un efecto redistributivo, que sexa un factor de corrección das desigualdades sociais. E o paquete de medidas que o Goberno presenta neste proxecto de orzamentos xerais do Estado preocúpase do primeiro eixo, incrementar a recaudación pública, aínda que sobre o volumen total de ingresos non deixe de ser unha porcentaxe cativa, como ben manifestou Xosé Díaz, pero desatende. O segundo eixo non só o desatende, sino que incide nun dos factores máis negativos que caracterizan o sistema impositivo español, que é o seu carácter regresivo, o inxusto reparto, en definitiva, da presión fiscal. E isto demóstrano os propios dados do Goberno. Os cálculos que fai o Goberno sobre o impacto das medidas que acompañan este proxecto de orzamentos xerais do Estado na recaudación son os seguintes. A suba do IVA, un impacto de 5.150 millóns de euros. A supresión da deducción dos 400 euros, un impacto de 5.700 millóns de euros. A suba nas rendas do capital, un impacto de 800 millóns de euros. E o descenso de 5 puntos no imposto de sociedades para as pymes vinculadas ao mantemento ou creación de postos de traballo, unha menor recaudación de 700 millóns de euros. Os propios datos do Goberno son elocuentes. Con estas medidas, o que vai haber é aínda un peso moito maior de imposición indirecta no conxunto do sistema fiscal e un peso moito maior da presión sobre as rendas do traballo no conxunto do sistema fiscal. Nun Estado español, e isto o espeorá como outras cousas, por suposto, con moitísimo máis rigor, o compañeiro Xavier Vence, onde as rendas do capital e as rendas mixtas de traballo e capital xa representan máis do 50% da riqueza total. E con estas medidas a presión fiscal vai a incrementarse aínda moito máis obxectivamente sobre as rendas do traballo e sobre a imposición indirecta. Isto, a parte doutras cuestións. Nós valoramos que operar sobre a imposición indirecta, subir o IVA, a parte do carácter inxusto, a parte de que non ten en conta os factores de renta do contribuinte, a parte de que a quen máis castiga é as rendas baixas, porque son as rendas baixas as que teñen que destinar unha porcentaxe moito maior dos seus ingresos para satisfacer as súas necesidades básicas de consumo, por eso é regresivo. É ridículo o que argumentan desde o Partido Socialista de que é progresivo porque consumen máis as rentas altas e, polo tanto, pagan máis IVA. É regresivo porque non ten en conta o factor de renta de cada persoa e castiga máis as rentas baixas na medida en que, como dixen, son as que teñen que destinar unha porcentaxe moito maior dos seus ingresos a satisfacer as súas necesidades de consumo. A parte disto, nos consideramos que é contraindicado penalizar o consumo, gravar o consumo nun contexto de crise económica, porque eso vai dificultar a recuperación da demanda e con iso a reactivación da economía, pero que ademais, isto último que acabo de apuntar, pode botar por terra os propios cálculos recaudatorios que fai o Goberno, pese a que, como ben expuxo Pepe Díaz, teñen un impacto moi pequeno sobre o conxunto do que o Estado ingresa anualmente. No que atinxe a eliminación da deducción dos 400 euros, que a efectos prácticos supón incrementar a presión
sobre as rendas do traballo, pese ao que anunciara no seu momento Zapatero, nós, do mesmo momento que no seu momento criticamos que se establecese esta deducción sin ter en conta criterios de progresividade, sin discriminar en función da renda de cada contribuinte, tamén criticamos que se elimine agora esta deducción sin ter en conta elementos de progresividade e, polo tanto, que sexa unha eliminación tamén universal. En definitiva, de frente ao discurso que intentou verbalizar para prepararnos a todos para este paquete de medidas fiscais ao Goberno, onde pedía un maior esforzo fiscal para rendas altas, obxectivamente, con estas propostas, a presión fiscal vai requer, sobre todo, nas rendas baixas e medias, se incide aínda máis na injusticia do sistema impositivo español. Decirvos, pero non quero estenderme moito para ser respetuoso cos tempos establecidos, que o BNG, por suposto, no proceso de negociación, apresentou un paquete de medidas alternativas porque nós consideramos que os impostos teñen unha función social. Non compartimos o discurso demagóxico do PP de que hai que baixar impostos. É fundamental prover de recursos os poderes públicos para atender as políticas públicas. Nós sí que creemos na necesidade das políticas públicas, non estamos a favor de desarmar o Estado, pero outra cousa é que tipo de políticas impositivas se fan. Nós puxemos un paquete que na práctica significaba unha recaudación semellante ao paquete de medidas que o Goberno contempla neste proxecto de orzamentos, pero distribuindo a presión fiscal con criterios claramente progresivos e, polo tanto, facendo un reparto moito máis equitativo desde o punto de vista social, moito máis xusto da mesma. E xa, para concluir, decirvos que se o debate das políticas orzamentarias é moi importante, o debate das políticas impositivas é fundamental. Eu creo que unha das virtualidades que ten o momento político actual é que un debate que estaba totalmente nun segundo plano se está poñendo no primeiro plano e o tipo de políticas impositivas teñen unha enorme vinculación co modelo económico, co modelo social o que quere tender cada forza política cos intereses sociais que quere servir. E, polo tanto, creo que é fundamental tamén aproveitar este escenario para dar a fondo este tipo de debates. E xa para concluir, por suposto, antes de adoptar unha posición definitiva a respeito do proxecto de orzamentos apresentado polo Goberno este ano, o BNG tamén valorou factores de oportunidade política, e como estamos nun ámbito interno, pois creo que tampouco hai ningún problema en apuntalos. Nos discrepamos profundamente da maneira das políticas que está articulando o Goberno Central para enfrentar a crise económica. Pero, aparte das diferencias que temos a respeito da liña que está seguindo, tamén é evidente que a maneira total e absolutamente errática, medidas moitas veces contradictorias, e se queredes no debate profundizamos nesto, que está practicando o Goberno Central, está a provocar unha erosión moi forte, unha erosión enorme. Se ti acordas e apoias o proxecto de orzamentos xerais do Estado co Goberno neste contexto, en certa medida, estáste convertindo en corresponsable desas políticas, cando a prioridade para o BNG neste contexto ten que ser un referente alternativo ás políticas económicas que está impulsando o Goberno e un referente, por suposto, nunha liña total e absolutamente situada nas antípodas do que está propondo o Partido Popular. Que aspectos de oportunidade política tamén temos que valorar? Este proxecto de orzamentos xerais do Estado ben precedido dese famoso e rimbombante pacto entre o señor Feijóo e o señor Blanco en materia de infraestructuras, donde despois de desprestixiar os acordos aos que chegou o BNG en pasados exercicios, agora se santifica e se considera maravilloso unha nova programación en materia de infraestructuras que significa aínda moito maior retraso sobre as datas inicialmente previstas, pois ben, ante esa situación e ante uns orzamentos que xa apuntan a que nin siquiera os novos prazos determinados van ser verificados,
pois o BNG o que terá é que demandar claramente contas os que firmaron ese pacto, e que vai significar que esas infraestructuras aínda van tardar moito máis en chegar en Galiza. Polo tanto, é fundamental neste contexto que o BNG se sitúe claramente en Galiza como un referente alternativo ás políticas económicas que se están articulando desde o Goberno Central a nivel de Estado e tamén por parte do Partido Popular na Xunta de Galiza, e estes son os aspectos básicos que creo que fan que sexa indiscutible a corrección da nosa posición neste ano de presentar emenda de devolución aos orzamentos, de manifestarnos claramente en contra dos mesmos. Noutros aspectos xa poderemos profundizar no debate. Nada máis, moitas gracias.